Este mércores farase un ano do afundimento do pesqueiro Villa de Pitanxo en augas do Canadá. Un tráxico suceso que deixaba 21 mariñeiros falecidos e tan só 3 sobreviventes. Hoxe Marín homenaxeouse a tripulación do Playa de Menduiña 2, unha embarcación que foi clave na recuperación das vítimas e no rescate dos que sobreviviron ao naufraxio. Esta semana repetiránse as homenaxes en recordo dos 21 mariñeiros falecidos. Que tal, saudos? Entre eses actos hai previsto un funeral en Marín este venres e o sábado descubrirase unha placa en Pontevedra en lembranza dos falecidos. De contado, imos ampliando esta información. Antes, titulares. O partido entre o Pontevedra Club de Fútbol e a Cultural Leonesa deixou un regueiro de enfrontamentos entre os colectivos radicais de ambos equipos. Ademais de varias pelexas en diferentes puntos da zona monumental, tamén se rexistraron varios saúdos nazis en Pasarón durante o encontro. Dende o Concello explicaban hoxe que están a estudar os feitos para tomar as medidas que sexan da súa competencia. E tamén actos vandálicos sobre os paneis que integran a exposición permanente que recolle a memoria histórica en Boiro que se inauguraba nesta pasada fin de semana. A mostra, que está ao carón do vello cuartel, aparecía esta mañá con pintadas en contra do alcalde José Ramón Romero. A Policía Local e a Garda Civil investigan xa a súa posible autoría. O BNG e o PSDG exixen á Xunta a toma de medidas ante a caída de produción nos bancos marisqueiros de Arousa. O Bloque levou ao Parlamento unha serie de iniciativas instando á Xunta a regular o desaugado dos encoros para evitar a baixa da salinidade na ría. Os socialistas pídenlle ao goberno galego que realice os estudos científicos necesarios para determinar as causas da caída da produtividade e exixen tamén axudas compensatorias para os mariscadores. O sector vitivinícola analiza a importancia da digitalización grazas ao proxecto Vinioté. Diferentes adegas de Francia, España e Portugal participaron nesta iniciativa centrada na creación dun novo servizo tecnolóxico de monitorización de viñedos. Na xornada de clausura participaron adegas como Martín Kodax e Paco e Lola, que expuxeron as súas experiencias e avances coa utilización de novas tecnoloxías. E o Palacete das Mendoza en Pontevedra ábrese á cidadanía. Ao longo do mes de febreiro, a Deputación celebrará xornadas de portas abertas para que asociacións e colectivos poidan coñecer o proxecto de transformación da sede de turismo. Unha aposta enmarcada na iniciativa europea Tourist Inside, que combina realidade virtual, inmersión audiovisual e dispositivos interactivos. E hoxe no tempo da entrevista, Juan Fajardo, candidato de Esquerda Unida, Vila García en Común. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O partido do pasado sábado entre o Pontevedra Club de Fútbol e a Cultural e Deportiva Leonesa deixou un regueiro de enfrontamentos entre os colectivos radicais de ambos equipos. Ademais de varias pelexas en diferentes puntos da zona monumental, tamén se rexistraron varios saúdos nazis en Pasarón durante o encontro. Dende o Concello explicaban hoxe que están a estudar os feitos para tomar as medidas que sexan da súa competencia. 2 días despois de que se produciran, aínda colean en Pontevedra os enfrontamentos que o sábado se deron entre os colectivos radicais do Pontevedra Club de Fútbol e a Cultural e Deportiva Leonesa. Que é lamentable ver ese tipo de actuacións que entendemos que representan a unhas poucas persoas e para nada se corresponden co groso das aficións, tanto da leonesa como, por suposto, a de Pontevedra. Segundo explicou a voceira do Goberno, un dos momentos máis violentos viviuse na Praza dos Peiraos antes do partido. O máis violento deles na Praza dos Peiraos, onde foi necesaria asistencia sanitaria para unha das persoas, el recibiu asistencia
na propia ambulancia, se lle ofreceu o traslado no hospital e non quixo, e a partir de aí se controla a situación. Para evitar novos enfrontamentos, os dous grupos de ultras foron custodiados ata o estadio de Pasarón. Rematado o encontro, os efectivos policiais volveron a escoltar os radicais da Leonesa ata o autobús. Gulías tamén se referiu a outro episodio, desta volta xa durante o partido, os saúdos fascistas por parte de algúns afeccionados. Algo que nos parece realmente terrible, non? De saúdos fascistas e hitlerianos no campo. Simplemente dicir que Pontevedra é unha cidade libre de fascismo e neste caso pois non vamos a consentir ou a permitir este tipo de actuacións nun espectáculo deportivo ou en calquera espectáculo que teña lugar na nosa cidade. A voceira explicou que todos estes sucesos foron tratados hoxe na Xunta de Goberno local. E identificados 8 mozos por prenderlle lume a 9 colectores do lixo e vandalizar unha exposición en Pontevedra. Os feitos producíronse o pasado 29 de xaneiro nas rúas Juan Bautista Andrade e Médico Ballina, tamén na Ponte do Burgo. Pouca broma, e o que queremos mandar alto e claro é unha mensaxe alertando destes sucesos que felizmente son poucos na nosa cidade e que, pois como se ve, tratamos de actuar o máis efectivamente posible para que se produza esa identificación de facto dos culpables e poder requerir ou poder repor os danos que ocasionaron. Segundo Gulías, foi un particular que avisou a policía local dun grupo de persoas que estaban a tirar os cubos da exposición Pontevedra Flúe, situada na Ponte do Burgo. Despois remataron por prenderlle lume os contedores. A identificación foi posible grazas ao visionado das cámaras da zona. Todos os implicados teñen entre 18 e 20 anos e son veciños de Pontevedra e dos arredores. Só os danos causados aos colectores de lixo roldan os 14.000 euros. A esta contía habería que sumar os desperfectos causados nunha das vivendas próximas e a actuación dos bombeiros. Actualmente as dilixencias da policía local xa están no xulgado do penal que investiga os feitos. E tamén actos vandálicos sobre os paneis que integran a exposición permanente que recolle a memoria histórica en Boiro que se inauguraba esta pasada fin de semana. A mostra, que está instalada na praza de Cima de Vila, o carón do cuartel vello, aparecía esta mañá con pintadas en contra do alcalde, José Ramón Romero. A policía local e a Garda Civil investigan xa a súa posible autoría. Os 4 paneis recollen a información das 22 persoas represaliadas que ata a actualidade foron homenaxeadas no monumento Mártires, situado na rotonda de Cima de Vila. Os textos están escritos por Xosé Deira e conteñen fotografías recollidas polo historiador local Antón Rodríguez Gallardo. Dende o Concello lamentaron este tipo de actos vandálicos en contra do patrimonio municipal. En Meis, 8 persoas dunha mesma familia foron trasladadas con síntomas de intoxicación por unha fuga de monóxido de carbono. Debeuse ao mal funcionamento dunha caldeira. Os feitos tiveron lugar a última hora da tarde deste domingo. Foi neste edificio do Mosteiro que están a ver, situado moi preto do colexio da localidade. Ata o lugar do suceso achegáronse os bombeiros de Ribadumia, tamén a Garda Civil e técnicos da empresa responsable do gas. Os efectivos sanitarios foron os encargados de evacuar as 8 persoas. 4 delas foron trasladadas ao Hospital Provincial e as outras 4 ao Montecelo. Os bombeiros procederon a realizar as correspondentes medicións que, segundo indicaron, eran negativas. Con todo, indicaron que os técnicos se ocupaban da reparación da avaría. Este mércores faise un ano do afundimento do pesqueiro Villa de Pitanxo en augas do Canadá. Un tráxico suceso que deixaba 21 mariñeiros falecidos e tan só 3 sobreviventes. Hoxe en Marín homenaxeouse a tripulación do Playa de Menduíña 2, unha embarcación que foi clave na recuperación das vítimas e no rescate dos que sobreviviron ao naufraxio. A homenaxe ao Playa de Menduíña 2 é o primeiro acto de conmemoración do primeiro aniversario do afundimento do Villa de Pitanxo. Hoxe celebrouse un emotivo acto no Concello de Marín para agradecer á tripulación desta embarcación o importante papel que xogaron na recuperación das vítimas e no rescate dos 3 sobrevivintes.
O día 15 de febreiro cúmprese un ano do afundimento do pesqueiro en augas de Terranova. A traxedia deixou un cru balance. 21 dos 24 mariñeiros da tripulación faleceron no afundimento. Durante o acto, o presidente da Xunta quixo amosar o apoio do goberno galego ás familias. Sempre vai estar o carón de quen o precise. Creo que os familiares do Pitanso, as víctimas, o siguen precisando. Eu por iso lle quero agradecer a todas as familias que se manteñan unidas. E volvo a dicilo, non é nada sinxelo, pasou momentos moi duros, momentos nos que supoño que se sentiría en soidade. Eu só espero que María José e a través de todas as familias encontrarades o apoio sempre do Goberno de Galicia. E así de seguir tendo sempre, sempre. Rueda asegurou que un alivio que finalmente se baixou o pecio para intentar resolver as dúbidas das familias afectadas. Tamén pola importancia que pode ter a información que se obteña para evitar que se repitan accidentes deste tipo. Despois de un ano tan duro, chega un momento de ter un pouco de alivio despois de tantos meses de loita, despois de tantos meses de insistencia e de reclamacións e incluso de rogos. Por que hai que chegar aos rogos en estas cousas? Que poida chegar algo de tranquilidade a quen hoxe en día seguide sufrindo. Esa operación de baixado ao barco que parece que se vai poñer en marcha non só ten que traer respostas, que as ten que traer. Ten que traer paz e seguridade de que algo así, si se pode evitar, non volva a suceder. Bueno, esta semana repetiránse as homenaxes en recordo dos 21 mariñeiros falecidos no naufraxio do Villa de Pitanxo. O día 17, a Igrexa Santa María del Puerto de Marín acollerá un funeral ás 6 da tarde. Antes, ás 5:30, inaugurarase unha placa en recordo deles no Paseo Alcalde Blanco. Xa o sábado, a homenaxe será en Pontevedra, ás 12 do mediodía. Inaugurarase tamén unha placa no gremio de mareantes. Recordemos que dous dos mariñeiros desaparecidos eran veciños da capital. Poñernos ao dispor das familias e, como non, acompañalos na súa dor, nesa dor que aínda sigue, lamentablemente, por non ter aínda os restos das persoas que faleceron, e na dor, na reivindicación e no recordo agarimoso a todas as familias que se sintan representadas. E máis asuntos, a Patrulla Fiscal e de Fronteiras da Garda Civil de Noia incautouse duns 900 litros de gasóleo tipo B. Foi nun control rutineiro de estrada tras comprobar como un vehículo industrial estaba facendo uso fraudulento do combustible bonificado. As sospeitas de que máis vehículos desta empresa estiveron cometendo a mesma irregularidade fixo que os axentes procederan a inspección das instalacións da firma sentada no concello de Valdodubra. No transcurso do control localizaron outro vehículo industrial con este tipo de gasóleo e un depósito que contiña 900 litros máis. Por esta razón, procederon ao precintado dese depósito, a incautación do combustible e a confección de 3 actas de denuncia por supostas infraccións á Lei de Impostos Especiais. O gasóleo quedou depositado nas propias instalacións da empresa a disposición da Dependencia Regional de Aduanas e Impostos Especiais. E a plataforma Stop Desafiuzamentos do Barbanza ven de informar do anuncio dun novo lanzamento da súa vivenda habitual dunha familia de Ribeira debido á débeda contraída cunha financeira. Segundo a entidade, o matrimonio con escasos ingresos e 3 fillos, un deles menor de idade, ven de recibir a notificación por parte do xulgado número 1 de Ribeira para que abandonen a vivenda antes do día 16 de marzo, data límite. A plataforma xa está a traballar de cara á paralización desta orde de desafiuzamento ao tratarse dunha familia vulnerable. Dende a entidade xa se puxeron en contacto coa oficina da Valedora do Pobo para tratar de buscar unha solución a través da negociación dun alugueiro social e así poder seguir residindo na vivenda. A familia xa se puxo tamén en contacto co Departamento de Servizos Sociais Municipais para a realización do correspondente informe social de vulnerabilidade para poder presentar no xulgado e paralizar así esa orde de desafiuzamento. Os traballos arqueolóxicos dun terreo de Catoira levan ao matrimonio a denunciar ao alcalde por falsificación de sinaturas. A parella defende que o marido, copropietario da leira, non deu permiso para que se levase a cabo a investigación. O alcalde non quixo facer declaracións, pero si permitiu a Canal Rías Baixas ver os documentos do proxecto asinados polos dous propietarios.
Nesta leira de Catoira estánse levando a cabo uns traballos arqueolóxicos para investigar se no terreo se atopa unha antiga necrópolis. Unha intervención aprobada pola Deputación e por Patrimonio, pero que pon en pé de guerra a un dos propietarios do terreo co goberno local. A muller do copropietario denuncia que seu marido non asinou ningún permiso para os traballos. Que non se poñan a facer isto, que isto é, se o teñen que facer, pero afirma, quen firmou no sitio do meu marido, onde está a firma? Porque non se rebaixou a pedirlle ao meu marido, que é meu marido, non existe. O alcalde defende que sí que conta coa asinatura dos dous propietarios da leira, o marido de Mari Carmen e o seu irmán. O matrimonio denunciou ao alcalde no xulgado por falsificación da asinatura. Dos dous fillos non ten, porque José Luis Isorna Castromán di que el que non ten a firma, que el que non firmou ningún papel, nin o alcalde se comunicou con el, nin hubo unha nota, ni nada. Entonces, esa firma ten que ser falsa. E eu pido ao señor alcalde, se é tan excelente e ten o que ten que ter de home, que me enseñe o papel en onde está a firma do meu home. Con ese papel eu irei mirar se a firma é do meu home, pois terei que pedir disculpas, e se a firma non é do meu home, el terá que ir a xulgado. O alcalde de Catoira non quixo facer declaracións, pero si atendeu ao canal Rías Baixas. Mostrounos todos os papéis da Deputación e de Patrimonio, incluindo un coa asinatura de ambos irmáns. Tamén asegurou que non lle mostra esta asinatura á muller pola mala atitude que están tendo con el. A veracidade da disputa queda agora en mans da xustiza. A Deputación de Pontevedra convida a toda a cidadanía a coñecer a renovada imaxe do Palacete das Mendoza en Pontevedra, sede de Turismo Rías Baixas. Ampliamos despois da publicidade. Pois continuamos nas novas do día aquí en Canal Rías Baixas e falamos de obras. A Deputación da Coruña ven de completar a renovación do firme da estrada DP 1105 que une os concellos de Boiro, Lousame e Noia. A actuación de mellora da seguridade viaria tivo un orzamento de preto de 600.000 euros. O deputado provincial Bernardo Fernández achegouse a comprobar in situ o resultado das obras levadas a cabo nos últimos meses na estrada DP 1105, que une os concellos de Boiro, Lousame e Noia. A mellora consistiu na renovación de varios tramos do firme desta estrada de titularidade provincial, cun orzamento de preto dos 600.000 euros. A Deputación prevé desenvolver de inmediato a segunda e terceira fase deste proxecto, renovando tamén o firme do tramo que atravesa o municipio boirense. Demandan que se continúe con estas segunda e terceira fase de mellora desa estrada. Xa se está a traballar na elaboración do proxecto para esa segunda fase nun tramo similar de outros 5,5 ou 6 km aproximadamente para dar continuidade a estas actuacións que estamos a ver aquí e que, como se pode comprobar, pues que mellorarán considerablemente a situación na que se topa esta estrada. O alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, destacou a importancia desta actuación nunha estrada ademais de enorme tránsito que une as dúas comarcas coa provincia de Pontevedra. A verdade é que con esta mellora, pois bueno, a vía se mellora sustancialmente, pero bueno, como dicía Bernardo, quedan dúas partes, sobre todo unha parte importante que é Cabrales Moimenta, non? Unha vía de montaña con, bueno, ca dificultade que ten, e non só en ese tramo hai que mellorar o firme do vial, senón o tema da iluminación, porque en días con condicións meteorolóxicas adversas, pois é unha zona moi oscura que habría que mellorar con captafaros, ojos de gato e incluso con iluminación. Acompañando na visita topábanse tamén a deputada provincial Sandra González e os candidatos socialistas de Noia e Lousame, Fran Pérez e Ana Domínguez respectivamente. O BNG levou ao Parlamento unha serie de iniciativas instando a Xunta a regular o desaugado dos encoros para evitar a baixa da salinidade na ría da Arousa. Consideran que os aportes de auga doce, coincidindo con épocas de intensas chuvias, repercute na mortaldade do marisco. Os nacionalistas alertan da alta mortaldade de marisco nas rías galegas provocada polas intensas chuvias e os grandes aportes de auga doce dende os encoros. A este respecto, refírense os baixos índices de salinidade detectados nos días posteriores ao 14 de xaneiro, coincidindo coa limpeza de saugue do encoro de Porto de Mouros. O problema de baixa salinidade é certo que se debe á intensidade das precipitacións, pero ademais é que coincideu o desaugamento dos encoros que afectan ás rías que acabo de nomear cos días de máis precipitacións. E o sector do mar, nomeadamente o sector marisqueiro, está canso de denunciar
en outras ocasións que ten ocorrido cousas parecidas, está canso de denunciar que os encoros, a Xunta de Galiza non regula ese desaugamento, que desaugan sin control e que, polo tanto, eso afecta á mortaldade do marisco e, polo tanto, afecta aos ingresos e ao traballo dos mariscadores e mariscadoras. Dende o BNG piden á Xunta que exerza as súas competencias e regule mediante un protocolo o baleirado e limpeza dos encoros. Tamén piden que se establezan sancións para as empresas responsables no caso de probarse a súa responsabilidade na afección aos bancos marisqueiros, así como compensacións para os produtores prexudicados. Que a Xunta de Galiza faga un protocolo, regule exactamente cando e como teñen que desaugar os encoros, precisamente para que se afecte o menos posible, e se pode ser que non se afecte, aos bancos marisqueiros das rías. Segundo, que unha vez se avalíe cales foron as causas da baixa salinidade das augas nestas últimas semanas, se se chega á conclusión de que o desaugamento dos encoros influiu, primeiro, que se establezan sancións para as empresas concesionarias dos encoros, no caso noso da Ría da Arousa estaríamos a falar de Naturgy, no caso de Porto de Mouros, do encoro de Porto de Mouros, e que se establezan sancións e evidentemente que os infractores compensen a actividade preexistente, é dicir, aos mariscadores, tanto de a pé como de a frote. Ademais destas medidas compensatorias, demandan unha serie de accións para rexenerar os bancos marisqueiros e frear a perda constante de produción. A esta perda da produción fixo referencia tamén o secretario xeral dos socialistas galegos na súa visita á confraría de Rianxo. Os socialistas piden ao goberno galego que realice os estudos científicos necesarios para determinar as causas da caída da produtividade e exixen ao mesmo tempo axudas compensatorias para os mariscadores. O secretario xeral dos socialistas galegos, Valentín González Formoso, mantivo un encontro co patrón maior da confraría de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, para coñecer de primeira man as necesidades do sector ante a baixa da produción marisqueira. Exixen á Xunta que poña a disposición do sector extractivo todos os recursos científicos para coñecer as causas desta perda de produtividade, que está a ter graves consecuencias nunha actividade da que depende o 62% da poboación arousa. Exiximos a Xunta de Galicia, exiximos a Alfonso Rueda que se poña ao frente nunha situación que alarma nunha ría que depende tanto laboralmente do sector do mar, do sector extractivo do mar. Xa digo, repito, o 62% da poboación nesta ría da Arousa depende do sector do mar. Por lo tanto, exixir que sensibilidade, exixir axilidade, exixir implicación para que se poñan todos os medios científicos necesarios para que se acredite cales son as causas desta baixada de produción. Mentres tanto, demandan que se habiliten axudas para paliar as perdas que debe afrontar o sector, non só para os mariscadores a flote, senón tamén a pé. Un sector que disfruta de axudas por parte da Xunta a aqueles que extraen a flote, pero en cambio os que fan marisqueo a pé non teñen a posibilidade de disfrutar dunhas axudas que son imprescindibles para garantir e para cubrir as perdas que tiveron no exercicio. González Formoso referiuse tamén á baixada de Permex derivada desta situación, con tan só 4.000 permisos expedidos na actualidade, fronte aos 6.500 que había en 2009 e os 8.000 que prometeu o Partido Popular cando Feijóo era presidente da Xunta. E máis cousas, Pontevedra Alternativa ponte veres a Ence na súa nova etapa en Lourizán. A formación que se presenta aos comicios do vindeiro mes de maio reclama a pasteira, investimentos na factoría, a creación de emprego local e a construción da comprometida planta de biomasa. Tamén presentaron unha solicitude na fábrica para realizar unha visita oficial. Pontevedra Alternativa pon deberes a Ence tras coñecerse o fallo do Tribunal Supremo que dá validez á prórroga da súa concesión en Lourizán. A formación demanda investimentos na factoría, entre eles reformas que permitan eliminar a súa dependencia do Lérez. El cierre del ciclo del agua. Ence tendrá que dejar de depender del río Lérez en la medida en que lo hace ahora. Con un circuito de agua cerrada, no necesitará alimentarse del propio río Lérez y mantendremos el caudal del Lérez y Ence evitará posibles parones por posibles sequías que se produjeran. Recuperar o investimento en infraestrutura, a creación de emprego local e investigar para mitigar o impacto da fábrica na súa contorna son outras das medidas que exixe a formación que se presentará ás eleccións municipais do mes de maio. Tamén reclaman a construción da planta de biomasa comprometida por Ence ante a Xunta. Ence tiene firmado con la Xunta de Galicia desde el año 2016 una construcción de una planta de biomasa,
en estas instalaciones, 120 millones de euros de inversión y 80 puestos de trabajo. Aunque la Xunta de Galicia no se lo exija, nosotros se lo vamos a exigir. Eso y además un centro de investigación que tenían planteado en Lourizán. A formación solicitou tamén na fábrica a realización dunha visita oficial para coñecer de primeira man as instalacións. Para conocer de primera mano el proceso productivo y las instalaciones con las que cuenta. Aunque parezca mentira, vamos a ser el primer partido político a nivel local que hace una visita oficial a la fábrica. O seu obxectivo é, aseguran, comezar unha relación de comunicación aberta e proactiva entre ENCE e a cidadanía. E aínda na crónica política, Fran Calo foi presentado esta pasada fin de semana en Outes como o cabeza de lista do Partido Popular ás vindeiras eleccións municipais de maio. Calo, que sustitúe a Beatriz Molinos, actual voceira municipal e a anterior candidata, ten o reto de recuperar a alcaldía outense pros populares. Acompañado da plana maior do partido a nivel provincial, o presidente Diego Calvo e o secretario Evaristo Ben, por varios dos candidatos do PP da comarca, así como tamén por numerosos militantes e simpatizantes, presentábase este pasado sábado na Casa de Cultura da localidade a Fran Calo como cabeza de lista dos populares outenses ás vindeiras eleccións municipais de maio. Calo toma o relevo de Beatriz Molinos, actual voceira municipal e anterior candidata, para que Diego Calvo tivo tamén palabras de recoñecemento. Do candidato dixo que era a persoa máis preparada para recuperar a alcaldía. Dar ese paso adiante é un paso e unha decisión complicada. E eu lle quero agradecer que despois de consultala, lóxicamente, despois de darlle unha volta, como non podería ser de outro xeito, pois dese ese paso adiante de intentar mellorar o seu concello, de intentar mellorar pois todas as cousas que leva vivindo de pequeno e que ve que, sobre todo, nos últimos anos, pois quedaron aí e non se ou non melloran ou non saen adiante. E se conseguimos mover a toda a xente que tes aquí, se conseguimos que toda a xente do PP de Outes traballe e empurre nesa dirección, eu estou seguro que o 28 de maio vamos a ter un alcalde e a semana seguinte que tomes posesión eu teño que facer unha recepción ao alcalde de Outes. Bueno, eso está feito. No seu discurso, Fran Calo mostrouse esperanzado en acadar uns bons resultados nestas eleccións e recuperar, despois de 4 anos, a alcaldía para o Partido Popular. E para iso comprometeuse a traballar, sen escatimar esforzos, xa que este é o único camiño, segundo el, para poder acadar as metas que un se propón na vida. Co compromiso de defender os intereses de Outes e de todas as súas parroquias, alá donde vaya. Pois ben, queridos veciños, con todo isto, é para dar resposta á gran pregunta que todos me facedes sempre, por que me meto na política? Pois é moi fácil, queda claro, sabédelo e volvo a repetilo, para min Outes é moi importante. Visto nestes 4 anos de non xestión do goberno actual, xa non podía ser máis tempo un mero espectador, algo que para nada non comparto. Hoxe, polo meu sentimento con Outes e con todo o vosso apoio, é consciente de que non será fácil, pero para nada imposible, quero darlle a volta a 4 anos de pasotismo, inoperancia e esquecemento desde o goberno municipal. Levo a Outes á situación na que estamos. O sector vitivinícola analiza a importancia da digitalización grazas ao proxecto Viniote. Diferentes adegas de Francia, España e Portugal participaron nesta iniciativa centrada na creación dun novo servizo tecnolóxico de monitorización de viñedos. Na xornada de clausura participaron adegas como Martín Codas e Paco Lola, que expuxeron as súas experiencias e avances coa utilización de novas tecnoloxías. As adegas Martín Codas e Paco Lola participaron a semana pasada nas xornadas de clausura do proxecto Viniote, un programa desenvolvido pola Unión Europea en diferentes adegas de Francia, España e Portugal, centrado na creación dun novo servizo tecnolóxico de monitorización de viñedos. En traballar e en xuntar a todo o coñecemento existente a nivel de sensorización do que é do viñedo e da xestión do viñedo, pois para intentar aunalo nunha plataforma que pudera dar resultados e coñecemento para o sector. Este programa traballou fundamentalmente en 3 eixos: a xestión do rego, a variabilidade da colleita e as características da uva. Unha que é na xestión da rega, en monitorizar o que son as necesidades e en mecanismos de aprender como con sensores instalados na planta ou no suelo podemos mellorar a eficacia e a eficiencia do riego. Tamén a nivel de gestión da variabilidade dos viñedos e da colleita, da cantidad a través de imágenes
satélites espectrales, multiespectrales, e tamén a nivel de análisis de características de calidade da uva. Estes programas permiten analizar os problemas do sector, buscar as solucións e difundilo entre todos os agricultores e adegas. Precisamente, para aumentar a súa difusión, o programa realizou a xornada en Santiago, onde participaron diferentes expertos, entre eles persoal de Martín Codas e Paco Elola, que puxeron en valor a súa experiencia coas novas tecnoloxías. Axudan a ter máis información. Creo que estamos no punto aínda que nos abruma tantos datos e se non estás ben gestionados non sirven de nada. Entonces, creo que son unha oportunidade e que no caso de que teña superficies grandes, pues casi unha necesidade, non? De feito, dende Martín Codas sinalan que as novas tecnoloxías son claves para o futuro do sector. Na vía de conseguir unha maior sustentabilidade, a reducción de insumos e conseguir, digamos, unhas de máis calidade vai ser fundamental, porque con todas estas ferramentas seremos quen de traballar en esa reducción, optimización de recursos, que é no que ahora mismo donde estamos invertindo todos os nosos esforzos, non? E os Xardíns Valle Inclán da Pobra contan dende esta pasada fin de semana cun espazo para reivindicar a memoria histórica. Trátase da escultura elaborada polo artista pobrense Manuel Teira, que foi inaugurada este sábado ante a presenza de autoridades, veciños e familiares de pobrenses represaliados durante o franquismo. A peza, un prisma de granito de gran formato, representa o pobo tratando de zafarse do sistema dictatorial. Consta de 3 partes. Na baixa está a cidadanía oprimida, na intermedia o pico da sociedade e na alta as feras exercendo a súa tiranía. O Concello cumpre así coa materia pendente de reparar e restituir a memoria, a decencia e a democracia, en palabras do propio autor da peza. En Pontevedra, o Palacete das Mendoza ábrese á cidadanía. Ao longo do mes de febreiro, a Deputación celebrará xornadas de portas abertas para que asociacións e colectivos poidan coñecer o proxecto de transformación da sede de turismo. Unha aposta enmarcada na iniciativa europea Tourist Inside, que combina realidade virtual, inmersión audiovisual e dispositivos interactivos. Pretendemos que cando os visitantes veñan ás oficinas de turismo, que é o primeiro contacto que teñen cos concellos da provincia de Pontevedra e con todos os seus recursos, vivan xa unha experiencia, que non sexa unha oficina como as tradicionales. Con este proxecto, a Deputación converteu o Palacete nun recurso turístico en si mesmo. Recreouse no interior do edificio o seu xardín durante a vida das irmás Mendoza, incorporando incluso un sistema de aromaterapia. Tamén se instalou unha video wall a modo de grande escaparate virtual da provincia e incluso unha sala inmersiva 270 graus que acollerá proxeccións que amosan a historia do Palacete e a vida de Pontevedra na época das irmás Mendoza. Outra das novidades é o espazo de realidade virtual 360 graus. Aquí, grazas a unhas gafas de realidade aumentada, as persoas poden mergullarse en 7 salas que recrean os salóns das irmás. Un espazo holográfico e unha mesa interactiva completan esta reforma tecnolóxica do Palacete. O proxecto Tourist Inside conta cun orzamento de 1.900.000 euros e está financiado o 60% por Red.es con fondos FEDER. No seu marco, ademais do Palacete das Mendoza, a Deputación de Pontevedra remodelou outras 11 oficinas da rede Info Rías Baixas. En un apuntamento deportivo, falamos de vela. O Náutico de Boiro, Marina Cabo de Cruz, contará cunha nova sede grazas a un convenio asinado co Concello, pero co financiamento das actuacións por un importe de 125.000 euros. As obras que se van levar a cabo contemplan a construción dunha instalación destinada a albergar as novas instalacións do Club Náutico, que estarán situadas no Porto Deportivo de Cabo de Cruz, no lugar que ocupa a actual sede. Trátase dunha edificación illada con fachada principal orientado ao norte e cunha planta baixa que estará destinada a local social, vestiarios, oficina de vixilancia e escola de mergullo. Ademais do propio inmoble, realizarase unha zona de aparcadoiro e acceso rodado a todo o recinto. Xa está por aquí Juan Fajardo, candidato de Esquerda Unida, Vila García en Común. Imos a publicidade e a volta, tempo de entrevista.
Pois seguimos nas novas do día, xa no tempo da entrevista, hoxe coa visita de Juan Fajardo, leo candidato de Esquerda Unida, Vilagarcía en Común. Que tal? Moi boa noite. Hola, boa noite. Benvido a Canal Rías Baixas. Bueno, que supón para vostede iso de volver á primeira liña como candidato 12 anos despois? Bueno, pois un pouco é como sempre se di que sempre volve onde foi feliz, non? Na política municipal eu creo que é a parte máis fermosa da vida política. E, bueno, creo que o momento necesitaba pois de un esforzo de todos e eu creo que asumín con ilusión ese esforzo de regresar á área da política municipal, que é a máis dura, pero xa digo que tamén a máis fermosa. Bueno, no 2015, no 2019 foi houve outros candidatos, Jesús López, o que encabezaba esa lista de Vilagarcía en Común. Por que cree vostede que é positivo para Vilagarcía e tamén para o proxecto de En Común o seu regreso como alcaldable? No, seguro que eu podo ser o peor candidato posible que poda ter Esquerda Unida e Vilagarcía en Común. O que é necesario é que Vilagarcía en Común e Esquerda Unida teñen unha representación importante no Concello, digamos que para mudar as cousas, non? Alguén ten que rescatar a Vilagarcía. Vilagarcía necesita ser rescatada dunha equipa de goberno que está nubilada na súa maioría absoluta e que esquece o importante, non? Por tanto, non é cuestión de nome, sino de a necesidade de cambiar as cousas. Non podemos continuar así, porque Vilagarcía é unha cidade importante en Galicia e perdemos ese mérito por culpa de que están pensando no seu benestar personal e non no benestar da cidadanía. Bueno, este será, segundo dixo vostede na súa presentación, o seu último baile. Non sei se iso xa é unha decisión que está meditada e ben pensada, ou ainda haberá tempo para un baile máis adiante. Bueno, se sacamos maioría absoluta, igual hai que pensalo, non? Pero, en principio, eu, que son un fan acérrimo de Michael Jordan, penso facer como él, e debería ser o último baile, salvo que haxa algunha circunstancia extraordinaria que non creo que se dé, que cando digo extraordinaria, pois é que era cousa, non? Pero, en principio, o obxectivo é mudar Vilagarcía e facer unha equipa que nos permita cambiar as cousas. Bueno, neste momento, Vilagarcía en Común está representado con único concelleiro en Rabella. Pidolle que faga un pouquiño de autocrítica, que se fixo mal para ir perdendo apoios nas distintas citas electorais. Bueno, eu creo que o problema que tuvo Vilagarcía en Común nas últimas citas electorais, primeiro hubo unha certa división, que eso sempre, cando se comunica en negativo, a xente non é idiota e toma nota e, por lo tanto, pasa factura. Pero despois é verdad que hubo certa confusión coa mezcla de siglas da esquerda, o cambio de nome, bueno, pois hubo unha campaña complexa, non? Pero a pesar diso, mantemos a noso espacio, temos a nosa capacidade de resurdir e, dende logo, temos un proxecto que é sólido en canto a ideas e en canto se quere para Vilagarcía, non? En Vilagarcía agora mesmo solamente hai dous proxectos de cidade, o do cemento de Varela e o dos salarios de Varela e a Concellería de Urbanismo, e o proxecto de Esquerda Unida de Vilagarcía en Común, que é un proxecto distinto, que pensa sobre todo en atraer emprego para Vilagarcía. O problema de Vilagarcía fundamental é que non hai emprego. Estamos á cola da comarca en creación de emprego, e iso non se pode permitir. Hai quen pensa en cousas secundarias, como o señor Varela, e hai quen pensa en importante, que son as cousas de comer, o emprego, a sanidade, que é Esquerda Unida de Vilagarcía en Común. Entón, esa é a clave, non? De contado, lle pregunto por esas propostas para a xeración de emprego, pero agora que dicía vostede a cuestión desa división, voulle facer a mesma pregunta que hai unhas semanas se facía precisamente a candidata de Podemos, María Davila, María de Lao Fernández. Gustaría que houvese unha candidatura unitaria entre Podemos e Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía? Sí, estaría ben que houvese, pero non é posible. Por que non é posible? Non é posible porque son proxectos distintos, xa non é unha cuestión, son proxectos distintos, non? A posición política de Podemos non é a posición política de Esquerda Unida nin de Vilagarcía en Común. Estamos en sitios distintos da vida política e non máis que ver o que está pasando nos plenos, non? Onde hai posicións moi diversentes e, por tanto, non ten sentido unir se non hai unha unidade do que se quere facer, non? Unir por unir, pois ás veces resta máis do que parece. Eu xa teño moita experiencia en querer candidaturas unitarias, fun capaz de participar en candidaturas exitosas como a de Arte Varega de Esquerda e en cousas que funcionaron moi ben, pero tamén se entende que a veces non se pode unir a calquera prezo, non? E a calquera prezo é o programa político, e o programa político noso agora é moi diferente ao programa que presenta Podemos, non? E sobre todo porque nós temos un elemento fundamental que é o emprego e a clase traballadora, e Podemos, pois, para eles é un máis de tantos outros, non? E por iso creo que hai diferencias políticas que impiden que eso sea así. No futuro, pois se verá, nunca se sabe o que pode pasar ca esquerda, porque somos así críticos e absolutamente que a todo lle ponemos matices e a esquerda é o que ten, pero bueno, non creo que eso pase moita factura porque a xente sabe que vota e o que quere votar. Si que é certo que canto máis fragmentado se presente, non? Neste caso a esquerda, peor resultados se poden conseguir, non? Sí, bueno, nos últimos proceso electoral municipal tuvemos un concelleiro cada un e hubiéramos ido de consulta e nos sacado prácticamente o mesmo, o sea que tampouco é ningún drama. Sí, pero por exemplo de experiencias, por exemplo a nivel estatal
Social, outras experiencias noutros ámbitos da política, esa unión parece que funciona, non? Polo menos entre Esquerda Unida e Podemos parece que, bueno, vai funcionando, non? É dicir, hai ámbitos onde se pode facer mellor. Cando hai que baixar moi concreto, como é unha política municipal, as cousas son máis difíciles, non? No ámbito xeral, dunhas eleccións xerais, incluso dunhas autonómicas, pois os matices quedan nun segundo punto, pero cando falamos de política municipal, cando hai que ir tan ao concretiño do que queres no teu vila, naquele sitio, naquele outro, pois aí, claro, hai diferencias que son insalvables, pero bueno, non é malo, hai que ter diferencias e hai que ter unidade coa xente, que hai que tela. Bueno, volvemos, lle parece a súa presentación, ali vostede reclamaba que Vila García debe recuperar o protagonismo que lle corresponde dentro da comarca do Salnés e tamén dentro de Galicia, dentro da provincia de Pontevedra e dentro tamén de Galicia, porque cree vostede que a cidade de Vila García perdeu peso? Primeiro, Vila García é a mellor cidade do mundo para vivir. Eu son un enamorado de Vila García, lo ten todo, localización xeográfica, tamaño, infraestructuras, conectabilidade de transporte, o ten todo. Pero, por desgracia, nunca tuve un goberno que entenda que eso é positivo e que nos permita pois dar un salto, non tanto xa para ser a seta de toda a cidade de Galicia, sino para a calidade de vida, non? Vila García necesita liderar o emprego da comarca. Como é posible que nos últimos datos de emprego quedamos de penúltimos na comarca en creación de emprego? De penúltimos. Digamos, a vila máis importante, máis populosa, de penúltimos. Como é posible, cando falamos de actividades culturais, cando falamos de atracción de industrias, hai as vilas que nos tean comendo as papas, con todo o cariño e o respeto que teñen esas vilas, Cambados, por exemplo, ou outros máis que están gerando máis emprego que nós e non somos incapaces de facer nada. Bueno, eu creo que iso é o que hai que facer. Non para competir co resto da comarca, sino para colaborar e entre todos facer do Conxunto do Salnés un lugar fermoso para vivir e para vivir dignamente. Todos sabemos que o Salnés e Vila García son sitios moi fermosos para vivir, pero hai que vivir dignamente. Non pode ser que Vila García sexa a cidade de dormitorio de xente que vai a traballar a Santiago, a Pontevedra ou incluso a Catoira, a Ribadumia ou a Valga. Iso non pode pasar. E iso falta porque en Vila García nos últimos, non sei, 16 anos, cantas industриas se instalaron en Vila García? Cero, ninguna. E iso é triste para o noso povo. E ese é a clave fundamental, o elemento, a clave de bóveda da nosa política. Antes de afondar en propostas concretas dende Vila García en común, quixera preguntar un pouquiño polo goberno que lidera Alberto Varela. Fala vostede de maioría absolutista, foron críticos coa xestión do Partido Socialista, coa forma do goberno, o tema de, por exemplo, horarios, a presenza no Concello, de certas viaxes, non aproba a xestión do Partido Socialista? Necesitan non só mellorar, é que é moi deficiente a xestión. E vou a poñer algún exemplo. É dicir, eu creo que o goberno menos preocupado e menos activo que tuvo Vila García nunca. O señor Tomás Fole traballaba máis que Alberto Varela. O señor Gago traballaba máis que Alberto Varela. É un goberno que ten jornada de verán. É imposible que ese goberno actúe polas tardes. Teñen jornada de verán. Para eles é, pois vamos a cubrir un expediente e tiramos para adiante. O señor Alberto Varela, co salario de todos os vilagarciáns, é o presidente da FEGAM. E pasan moitas horas dirixindo a FEGAM e non dirixindo o seu concello e non onde ten que ir. En Vila García non hai ninguén, por exemplo, que se preocupe de visitar as obras que se están facendo. Ahora mesmo. Está facendo unha obra importante para o tráfico en Vila García na glorieta de Fonte Carmoa, e os concelleiros de urbanismo e o Alberto Varela nin se preocupan de ir a ver se aquilo está seguro, se está facendo ben, se hai plataformas peonís para a seguridade da veciñanza. Estamos un goberno que está deixándose ir, está absolutamente cómodo na súa maioría e cree que eso vai a ser para toda a vida e non se están preocupando por dirixir un concello. E sobre todo, non se están preocupando por atender a veciñanza. Teñen as axendas pechadas, é moi difícil falar con eles, é moi difícil que collan o teléfono para resolver cosas do día a día, porque Vila García, con casi 40.000 habitantes, hoxe sigue tendo decenas, se non centenares de casas, por exemplo, sin alcantarillado. E este goberno é incapaz de ir a esas cousas básicas. Por qué? Porque o bonito é inaugurar unha calle no centro de García, eso sí, con cemento e con fontes novas. O bonito é irte a recibir un premio que pagaches a Mallorca e pasar 2 días de hotel a todo trapo. Eso é bonito, pero baixo é baixar o barro, hai que ir a xuntar as familias, decir, oi, non funciona a auga, ir a solventalo. Pero eso é máis complicado e para eso hai que traballar. E un goberno que non traballa polas tardes nos fin de semana é un goberno que non se merece ser goberno de Vila García. Agora están con maioría absoluta, pero non sei, despois do 28 de maio quizáis as cousas cambien, precise se cadra o Partido Socialista de Vila García en común para conseguir chegar ao poder. Non sei se vostedes imagina dentro dun executivo co Partido Socialista. Mira, un se presenta sempre para gañar e para gobernar. Eu xa cometí un error famitos anos de non entrar nun goberno, fai moitos anos, pero eso non quita que nós non vamos a dar un goberno a calquera prezo. E iso é o que hai estima da mesa. En Vila García ahora mesmo hai dúas oportunidades, solamente hai dúas opcións. Por un lado, está claro que o Partido Popular non vai a ser a alternativa de goberno, pois está moi longe de sacar as posibilidades que permitan ser a alternativa de goberno, e outro punto é que Alberto Varela e o seu equipo van a perder a maioría absoluta. E para perder a maioría absoluta hai dúas alternativas. Ou
que voten a partidos que están dispostos a gobernar con eles a calquera prazo, porque se hai así, se hai acordos en toda Galicia que demostran que é así, e no conxunto do Estado hai organizacións políticas que están dispostas a gobernar co Partido Socialista sin poñer nada a cambio, e nos non. O cheque que ten que poder valer é duro. Primeiro ten que cambiar e mudar a súa forma de gobernar, ten que escutar a ciudadanía, ten que pasear e ten que poñer encima da mesa as prioridades. En 4 anos tivemos máis de 40 millóns de euros de inversión. 40 millóns de euros, que se dice pronto, pero é moitísimo dinheiro. Tomás Folo en 4 anos tuvo 4 millóns de euros. Bueno, pois con 40 millóns de euros de inversión, en que se notou en Vilagarcía? As grandes obras siguen sin facer, seguimos sin novo pabillón, seguimos sin novo centro de día, seguimos sin un montón de cosas que son fundamentais, as novas piscinas que se prometeron, todo eso, 40 millóns de euros despois non están. Onde están os 40 millóns de euros? En chapapote, en cemento, en convertir Vilagarcía nunha sucursal do Brons. Cando nos anos 80 ou 90 había problemas en Nova York, empezaron a construir con cemento porque era a única forma de que non se destrozase nada. E en Vilagarcía agora, no século XXI, estamos a construir con cemento, por qué? Porque non hai idea e porque estamos noutra vía. Entón, bueno, creo que hai dúas opcións. Que Alberto vale a pena a maioría absoluta e que a perda que teña que negociar con alguén que queira negociar, non con alguén que este disposto a entrar no goberno a calquera prezo. E esa é a única alternativa. Bueno, presentouse vostede como alcalde, como candidato a alcaldía de Vilagarcía, Vilaxoán e Carril. Non sei se cree vostede que o goberno local esqueceuse neste mandato desas dúas localidades, dai esa maneira particular de presentarse vostede. Si, non, o digo eu, o digo os propios veciños. Estes días, onte mesmo, creo que hubo unha rolda de prensa en Vilaxoán da nova asociación de veciños reclamando atención para a súa vila. Non é posible que se acaba de facer unha obra en Vilaxoán para mellorar o entorno da iglesia de Sobrán e que esa obra teña provocado que se mude, por exemplo, o alcantarillado e se inunden casas en Vilaxoán que antes non se inundaban por unha obra recén feita. Non é de recibo como está a praia de Vilaxoán, que perdeu toda a súa area, que está en un estado lamentable, e non é de recibo a deixadez de Carril, non? Desde que se aprobou o ARI por o concelleiro de urbanismo que había de Carril nun momento, Dabuín, hasta ahora non se están facendo cousas, están absolutamente esquecidos, pero era, digamos que unha cabeza de lanza do resto da vila, é dicir, Vilagarcía non é só a Plaza de Galicia, Vilagarcía non é só o Conde Vallellano, Vilagarcía son máis entornos, non? E pasa o mesmo na Torre, pasa o mesmo en Trabanca, pasa o mesmo en Guillán. Bueno, pois hai cosas que non teñen moi sentido. Por exemplo, cal é a única obra que se fixo en Rubiáns? Pois acaba de asfaltar unha rúa que dá directa á casa da familia dun dos concelleiros do goberno, pero é a única que se asfaltou en todo Rubiáns. Eso é de recibo? Pois non é de recibo, Son cosas que eu pensei que xa se habían acabado no século XX, pero seguimos no século XXI todavía favorecendo os entornos onde viven os meus amigos, os meus familiares. Bueno, creo que eso non é de recibo. Ahora que comentaba a cuestión de, bueno, que tanto deu que falar do fórmico, do cemento, desas humanizacións, entre comiñas, que se están a facer en Vilagarcía, dicía vostede que é un momento de frear o despilfarro que xeran este tipo de proxectos, dicían vostedes, fracasados. Que proxectos, polo tanto, non precisaba Vilagarcía? Entendo que algunhas desas obras que se están a facer, por exemplo, na Praza de Galicia e na súa contorna, pois non eran necesarias para vostedes. Bueno, eu estou a favor das humanizacións. Humanizar Vilagarcía e que sea accesible aos peóns é necesario e é bo, pero non se pode facer así. Non se pode facer unha obra de humanización que o que fai é poñer máis obstáculos nesa humanización. Non se pode, digamos que decir que humanizas cando en realidad o que estás botando para atrás cousas que estaban ben feitas. Pero lle vou a poñer para min o que é o exemplo de despilfarro máis absoluto. 3 millóns de euros en mercar terreos que xa eran públicos no Porto. 3 millóns de euros de todos para mercar un terreo que xa era público. 3 millóns de euros despois, ese terreo sigue exactamente igual. Sigue habendo un aparcamento, sigue habendo unhas naves industriais que van a estar utilizándose durante 30 anos por os parquistas de Carril e non vamos a ter o acceso que se decía ao mar por ese mercado. E que se podía facer con 3 millóns de euros? Moitas cousas, non? Pois non fixemos absolutamente nada. Pero como compramos uns terreos por 3 millóns de euros que non sabemos que facer con eles, agora vamos a pagar a unha persoa 15.000 euros para que reflexione que facer con os terreos de Porto. Que raro, 15.000 euros. Cal é o límite para sacar a concurso unha obra deste tipo? 15.000 euros. Entón, damos a alguén por 15.000 euros para que reflexione. Mire, se eses 15.000 euros se poden utilizar para outras cousas, senón para que unha persoa reflexione sobre o que hai que facer en Vilagarcía, que é todo moi clariño, eu teño moi clariño o que hai que facer. Hai que humanizar, pero con sentido. E cando se fai unha actuación, hai que ver como repercute no entorno. Ponemos a situación famosa das vías ciclistas. Estamos a favor das vías ciclistas? Sí. Eran esas as que había que facer? Non. Había que facer unha vía ciclista Vilaxoán Carril e a vía ciclista que se fixo perxudicou o conxunto de Vilagarcía, porque agora
por exemplo, a Laxe ou a Torre ou Trabanca Badiña se teñen convertido na circunvalación de Vila García porque é imposible pasar por Rodrigo de Mendoza en horas puntas e, polo tanto, esa actuación provocou moitos problemas no resto de Vila García que non están sendo atendidos e hoxe, por exemplo, meus pais, cando queren salir á rúa desde a súa casa da Torre, pois teñen un montón de tráfico que antes non tiñan, a iso sí, nun sitio onde non hai ver as rúas e se as hai no centro, non? Pois, bueno, esas son as cousas que hai que mudar en Vila García e que son absolutamente necesarias. Agora que falaba dese despilfarro, acaba hai uns días ese proceso de demolición da antiga comandancia para a construción do que vai ser o futuro centro de saúde de Vilagarcía. Vostedes foron críticos por varios motivos, primeiro pola localización, polos problemas que se poden xerar co tráfico, coas emerxencias, nun lugar onde hai moita densidade de vehículos, e tamén porque o Concello vai ter que pagar cada ano a autoridade portuaria pois unha taxa pola ocupación deses terreos. Que outra opción creen vostedes que sería mellor para esa localización e para evitar ese tipo de gastos, por exemplo? Bueno, para nós a localización é errónea porque se están acumulando moitas actividades da administración en esa contorna. Pero, ademais, se van a acumular unha actividade que ten que ver coa sanidade e cos riscos e coas emerxencias nun sitio que vai ter un único acceso. Un único acceso que vai ser unha carretera portuaria sobre que o Concello non ten competencias. É dicir, a partir de agora, o acceso ao noso centro de atención primaria vai ter un único acceso que é de Porto, que non é de Vilagarcía, non é de Concello. Non temos control sobre o que vai a pasar por iso. Que vai a pasar cando empeza a funcionar de novo o tren que vai ao Porto. Como vamos a asistir a esa cuestión? Bueno, nós queremos que ese sitio teria que estar baleiro e libre de ningún tipo de infraestructura, non? Que un espacio aberto que nos dé acceso ao mar e que unido co Parque do Acabadelo sería un sitio de lecer moi bonito. Pero, sobre todo, é necesario que diversifiquemos a actividade en todo o Concello, porque que vai a pasar co barrio de San Roque onde estaba colocado este centro de atención primaria? Pois que vai a perder a actividade e, por tanto, comercios que se vivían nesa contorna desaparecen. Non podemos leválo todo ao centro, porque ao final estamos priorizando que únicamente vivan os do centro. E poño un exemplo. Cando Inditex abandona Vilagarcía é unha sinal de alarma, porque se Inditex abandona Vilagarcía é que a empresa máis potente de todo o país abandona unha cidade. Imaginadevos o resto de comerciantes. Cal debe ser a situación económica de Vilagarcía para que Inditex abandone Vilagarcía si os restos de comerciantes van a subir. Por tanto, non é unha cuestión de xuntalo todo no mesmo sitio, non un pouco de diversificar, e iso creo que non sei o que estamos dicindo. E en canto aos terreos, bueno, pois habría terreos incluso privados máis baratos que ese, pero sobre todo non é unha cuestión de infraestructura de terreo solo, é de que se temos un centro de atención primaria pero non hai médicos que necesitamos, non se soluciona o problema. E falando de terreos, porque non compramos a Casa dos Duques de Terranova ali en frente do Porto para facer un gran centro para atender os nosos maiores, unha nova residencia pública con espacio con 6.000 metros cuadrados de parque que nos servirían para darlle outro espazo lúdico a Vilarcía? Pois porque ao final nos gastamos nun porto que xa era o noso terreno e non gastamos onde había que gastar. Ahora que falaba da cuestión da perda de empresas de referencia do sector do comercio, falamos, lle parece, desas medidas que queren vostedes levar a cabo no eido do emprego, no asentamento de novas empresas en Vilagarcía, porque, por exemplo, hai empresas que están optando por ou trasladarse a outros puntos da comarca do Salnés, a outros polígonos, ou que directamente xa, antes de pensar en Vilagarcía, pensan noutras posibles localizacións, non? Para non ser un paradigma o que pasou, por exemplo, con Fundiciones Rei, que acaba de marcharse a Cuntis, non? Por unha parte da súa actividade industrial, porque non tuveron a capacidade de un goberno que se apoyase en ter un espacio para ampliar o seu entorno. Que pasou ca segunda fase de polígono? Eso xa nos esquecemos, xa nunca máis intentou gestionar a segunda fase do noso polígono industrial. Nos creemos que habría que falar coas entidades, tanto da Xunta e con o Estado, que teñen capacidade para intervir e para ser capaces de poner encima da mesa metros cuadrados para nosas industrias, que non se fixo. Por qué? Porque estamos a outra causa, é dicir, cando tes desgarantizado 2 salarios públicos multimillonarios todos os días na túa nómina cando termina un mes, o que lle pasa ao resto da xente dá igual. E en Vilarcía non hai ni unha sola nova empresa instalada, menos mal que Cefrico fixo 400 novos postos de traballo fai pouco, pero nun espacio que ni siquiera é municipal, que é portuario. Por tanto, esa é a clave. Vilarcía debería preocuparse de atraer industria, atraer capacidade de xenerar emprego, porque estamos no mellor sitio do mundo. É dicir, temos un porto de interés xeral, temos o noso tren que nos permitiría a través das vías e a través do tráfico de mercancías ter saída directa, e competir, porque non con o Porto, porque non con Leixois e todo eso. Pois iso é o que hai que fomentar, non? Dende logo, preservando o medio ambiente de Vilarcía, pero sendo capaces de atraer industria. Esas medidas que comentaba vostede de creación de emprego, que cree que o máis urxente, que se debería priorizar dentro da xestión de Rabella? O primeiro que se teria que priorizar é poñer encima da mesa capacidade para ter terreno industrial para ofrecerle ás empresas. E, ademais de terreno industrial, asesoramento para que as empresas se poidan instalar en Vilagarcía.
E o que non é malgastar en cousas que non teñen sentido. Fai pouco fixemos unha bolsa de baixos privados para poñer aos locais de Vilarcea e que a xente pudera instalarse aí. Non supemos nada máis desa bolsa, non se utilizou ningún. Por qué? Porque son ocurrencias que non teñen nada detrás, non hai ningún peso específico. O que ten que facer o noso alcalde, xa que é o presidente da FEGAM, patear todas as empresas, todos os foros empresariais, todos os sitios onde hai capacidade para intervir, para que esas industrias se instalen aquí, ou por lo menos algunha, xa non te digo 2 ou 3, pero unha que sea capaz de xenerar un mínimo de emprego. E despois, dende logo, o propio Concello ten que ser motor do emprego, non? Non pode ser que estamos repartindo sempre as obras as mesmas constructoras, que estemos facendo sempre o mismo e que non seamos capaces de ser un polo de atracción de emprego. Xa para ir rematando, dicían tamén vostedes que neste mandato tamén se descoidou o benestar, que medidas de protección social que vostede que se puideron ter impulsado nestes últimos 4 anos ou se cadra que se poden lanzar a partir do mes de maio. Para nós, que hai unha cuestión que estamos ante as administracións que teñen máis cartos que nunca. É dicir, o tema da inflación ten provocado tamén que as administracións teñan máis cartos que en outras ocasións. Por tanto, é o momento de duplicar as axudas ás familias, pero non só as familias que están en situación de exclusión, sino a familia media. É dicir, hoxe, unha familia media co que se incrementou o coste da cesta da compra ten moitísimas dificultades para chegar a fin de mes. Por tanto, hai que ampliar as marxes de onde chegan as axudas públicas. Non pode ser que as poñamos só aqueles que xa están prácticamente no umbral da pobreza, sino que hai que ser capaz de que cheguen a máis xente, e ese é o elemento central. Pero depois hai outras cousas onde hai que cometer axudas. Que pasa coa cultura de Vilarcea, que está bastante abandonada, non hai un plan cultural para activar os locais de ensaio, que haya grupos de teatro, para actividade cultural, para recoñecer os nosos artistas, e sobre todo o deporte como fomento de emprego. Non é comprensible que estemos dando 200.000 euros en axudas ao deporte en Vilarcea, cando hai miles de nenos e nenas que están todos os días entrenando e xogando con nosos clubes, e gracias a que existe voluntariado. É dicir, hai un voluntariado que non cobra e que fai que todo eso sea posible, pero nos queremos que apostar por duplicar ou triplicar esas axudas para que, primeiro, haya máis capacidade para facelo con calidade e para que se profesionalice o sector e podamos ter, de unha vez por todas, nenos atendidos profesionais que se dedican exclusivamente a eso, ou recuperar espacios que perdemos un trofeo alucinante como a F7, que ahora se fai aquí ao lado pola incompetencia do Concello de Deportes. Perdemos a Arousa Cup, aínda que se recuperou co outro formato, que era un elemento de referencia non só en Galicia, en toda Europa era un elemento de referencia, e pola chulería dos concelleiros de deportes tamén o perdemos. Bueno, pois as cousas son as que hai que recuperar, porque eso atrae emprego e atrae diñeiro e atrae inversión en Vilarcea. Bueno, pois deixámoslo aquí. Juan Fajardo, candidato de Esquerda Unida, Vila García en Común, graciñas por estar en esta noite aquí connosco nas Novas. Moitísimas gracias a vos, encantado. Seguimos marcando novas citas na nosa axenda de entrevistas. Mañá martes estará por aquí por Canal Rías Baixas Xosé Manuel Fernández Abraldes, o alcalde de Barro e candidato á reelección polo Bloque Nacionalista Galego, e o mércores teremos por aquí a Rafa Domínguez, que repite como candidato do Partido Popular á alcaldía de Pontevedra. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.